Parabéns ás persoas merecentes destas medallas Castelao. Señor Chanceler da Orde, señor Presidente do Parlamento, señoras e señores membros do Goberno de Galicia, señor delegado do Goberno de España, autoridades e representacións, alcaldesas e alcaldes que nos honran coa súa presenza, encabezados polo presidente dos alcaldes e pola alcaldesa de Lugo, o alcalde de Ourense, o alcalde de outras localidades que nos honran coa súa presenza e tamén, por suposto, co alcalde anfitrión, o alcalde de Compostela. Señoras e señores presidentes das institucións estatutarias, señoras e señores, o 28 de xuño de 1936, o pobo galego acudía ás urnas para plebiscitar un estatuto de autonomía que, como se sabe, lamentablemente, como consecuencia da guerra fratricida entre nós, non puido aplicarse. O 28 de xuño de 1984 retornaban a Galicia os restos de Alfonso Rodríguez Castelao despois dun exilio cruel que, non en tanto, non lle impedira estar sempre en Galiza e imaxinar para o seu país un futuro esperanzado. Velaí dous fitos agridoces que falan de posibilidades abortadas e de vidas apagadas. Son momentos da nosa historia que invitan a pensar que sucedería se aquel estatuto entrase en vigor ou se aquel político e artista puidese verter na súa terra a súa paixón, a súa sabedoría, a súa comprensión íntima da identidade galega. Non o sabemos. Tampouco está nas nosas mans cambiar o pasado para facelo máis acorde cos nosos desexos no presente. Pero si logramos, entre todos, construir un país dotado dun estatuto de autonomía, elaborado co pobo e para o pobo, amparado por unha Constitución española que recoñeceu a personalidade galega e inserto nesta Europa que tanto anhelaron todos os pais do galeguismo. E si logramos construir entre todos un país sin exiliados, un país plural, onde cada quen pode perseguir o seu xeito a felicidade. A felicidade como propón as palabras cheas de beleza da Declaración de Independencia dos Estados Unidos. Un bo reflexo do éxito colectivo que é a Galicia contemporánea está no novo significado do 28 de xuño, que non evoca instantes amargos, senón que transforma nun día para loar o que somos a través de figuras comprometidas. Permítame que no día de hoxe lles pida recordar de xeito especial a unha delas que nos acaba de deixar, Alfonso Zulueta, medalla Castelao 2000 e xa galego ilustre para sempre. Desde 1984, o 28 de xuño é sinónimo de biografías nas que a galeguidade se manifesta de forma moi diversa, pero en todas de forma moi intensa. A esa admiración que os galardoados deste ano coa medalla merecen, habería que engadir unha reflexión sobre o contorno no que inevitablemente está inserta a Galicia de hoxe. O tamén medalla Castelao e gaiteiro Carlos Núñez dixo nunha ocasión que os galegos debemos facer do mundo a nosa casa. Dito noutras palabras, os galegos debemos aproveitar a globalización. Convén resaltalo nun tempo no que a globalización é controvertida por algúns na orixe de todos os males e o proteccionismo na solución de todos os problemas. Como en tantas outras cousas, estáse producindo un debate sesgado, no que se opón a un modelo que existe na práctica outro meramente teórico e non probado. Non todo é bo na globalización, nin na Unión Europea, nin na actual España das autonomías. A globalización hai que gobernala,
A Unión Europea hai que darlle un novo pulo social e a estrutura autonómica pode e debe ser perfeccionada. Pero nin o retorno ás fronteiras, nin o esmorecemento do proxecto europeo, nin a liquidación irreflexiva do Estatuto e do Estado autonómico levan a ningures. Mellor dito, levan á frustración, o enfrontamento e a división. Galicia é un dos primeiros povos globais como resposta a un illacionismo imposto que afogaba as nosas enerxías. O noso país é a proba de que o modelo proteccionista conduce á pobreza, ao atraso e mesmo á perda de identidade. Galicia rexorde cando se proxecta ao exterior. Estas décadas demostran, ademais, que a galeguidade non se protexe con muros, senón cunha permanente interrelación coas culturas veciñas. Hai pouco un mozo galego residente en Londres protagonizaba un exemplo de globalización solidaria contra a senrazón terrorista. Ignacio Echeverría morreu defendendo os valores que Galicia comparte cos povos libres do mundo. Coincidirán comigo en que é un orgullo ser compatriota seu. Señoras e señores, Cristina Pato enriquece a música latina, o pop, o funky, o jazz, o blues, e incorpora ao seu repertorio estilos impensables. Como se dicía na presentación do concerto de despedida ao director mundial de New York Philharmonic, na que ela participou hai pouco. A música ten o poder de unir a través das fronteiras. Tamén a cociña. E o grupo novo que agora xa son 24, acompasa a súa gastronomía a unha Galicia aberta a todas as tendencias. O seu respeto e tradición culinaria non consiste en hibernala, senón en facer que medre. E o seu é un tradicionalismo innovador ou unha innovación tradicional. Os 100 anos de vida do Oceanográfico de Vigo fixeron dele unha referencia internacional, grazas ao traballo de tantos profesionais. O océano xa non equivale a algo descoñecido, senón a un medio que se coñece, a un medio que se investiga e a un medio que convén protexer. A Galicia, grazas a estos científicos e personal técnico e a totalidade da plantilla deste centenario centro vigués, está, como dixo a súa directora, nun lugar no mundo. Temos un lugar no mundo na investigación oceanográfica. As noites claras de Luar, de Rosalía de Castro, teñen desde hai anos un novo significado da man de Xosé Ramón Gallós, a quen lle debemos tamén unha aposta precursora polo aforro enerxético, co seu Apaga o Candil. Rompe esa falsa dicotomía entre a televisión popular e a televisión de calidade, para ofrecerlle a audiencia da televisión pública de Galicia un espectáculo digno, un espectáculo amable, un espectáculo que recuperou moito do que tiñamos descoñecido. E igualmente un espectáculo aberto a todas as corrientes musicais. Galloso estivo dende o primeiro día na Compañía Radio e Televisión Galega e siga a estar no canle autonómico hoxe por hoxe con maior audiencia de todos os canles autonómicos de España. Xunto aos galegos por nacemento, hai galegos por vontade. Poucas biografías máis globais que a de Xusto Beramendi. Nace en Madrid. A súa nai é vasca, o seu pai madrileño e unha avoa é oriunda de Asturias. Vive en Almería, chega a Galicia para converterse nun dos nosos historiadores máis senlleiros. O seu, de provincia-nación, é o máis semellante a unha epopea no que o galeguismo camiña na busca da súa definición. O problema de moitas das etapas de esa andaina que nos relata Xusto Beramendi é que o galeguismo elaborado polos pensadores que o cultivan tivo poucas oportunidades de ser contrastado co sentir popular.
Existiu sempre un galeguismo espontáneo, sentido pola xente, e outro formado ou formulado por teóricos e intelectuais, sen que ambos puidesen interactuar debido á carencia dunha democracia plena, dunha democracia estable e dunha democracia duradeira. Xa estamos nesa democracia. Hoxe estamos celebrando os 40 anos das históricas primeiras eleccións democráticas en España. Por tanto, xa estamos nesa democracia e xa existe un galeguismo compartido, definido periódicamente pola vontade popular. Creo que ese galeguismo común atopou unha definición do que somos, que, como ocorre con moitas cousas na democracia, non satisfai a todos, pero non exclúe a ninguén. A Constitución española, o Estatuto de Autonomía de Galicia e o pobo galego que o ratifica conságranos como nacionalidade histórica. O Estado autonómico é perfectible, pero sería un erro darlle prioridade a un debate nominal que pode ensombrecer outros máis relevantes, como a solidariedade real entre os territorios que a conformamos. Nada gañaría o noso país se o cambio onomástico fose acompañado da ruptura dos vencellos solidarios, é dicir, da ruptura da xustiza social e, sobre todo, tamén da xustiza territorial. Sostén Xusto Beramendi que a idea de Galicia como un conxunto diferenciado do que o rodea nace cos romanos. Ingresamos, polo tanto, na historia da man dunha república e dun imperio globais. Agora Galicia está nun Estado democrático, en unha Unión Europea democrática, nos que quere ser protagonista defendendo o seu modelo político e o seu modelo de convivencia. Aprendemos que non hai modelos alleos que sexan mellores que o definido polos nosos cidadáns. Sobre o egrexio persoeiro que dá nome a estas medallas, dixo o noso historiador que ten o destino dos grandes homes, acabar sendo de todos. É o que lle sucede ás mulleres e aos homes que galardoamos hoxe. Son de todos. Grazas a xente como eles, Galicia ten cada ano un 28 de xuño. Un 28 de xuño no que non hai oportunidades perdidas, nin esperanzas rotas, senón historias de éxito, historias de superación e historias de compromiso. Grazas e parabéns.